Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Rafa Ramos Fernández é unha nova incorporación literaria ao noso grupo cultural Nós, a xente do redor, que ven a incrementar se cabe o prestixio literario que xa ten. Hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a este insigne poeta dos Ancares, que regálanos no número 21 da nosa revista un precioso poema titulado Pranto de luz, ao que eu intentarei poñer voz. Pranto de luz. Festa da luz de sempre cobizada, primixenia noite en día febreiro, que a xabreira friaxe torna a calmada, a xiada derrete e ferre o inverno. Cando estrala a fogueira na praza, Brigitte esparexe muxicas afeito, xorden lucecus que na noite ascenden, pingas de lume dos corazóns penden. Luz que de novo guía a primaveira, quenta a terra e as folerpas a cora, axunta a ave quen, tras voar senlleira, a loumiña galantea, enamora. Veño de amores ao pé da fogueira, de dous quereres pola candeloria. Elos da vida que sempre trascenden, teimoso alicerce que xamais fende. Do amor tea de araña que a beira, tecida de mil chuchos encubertos, goman tres rosas brancas na roseira, renacenza de paixón tras os invernos. Cando o devir nega a nova primaveira, unha rula deita vaguas por febreiro, por candelas que a namoro recende, derradeiro voo sociña emprende. Falar doce que na noite te gozara, en verbas sen latexo a despedida. Alleo a tolemia agre da vida, achei que todo o noso rematara. Valeiro de feitizos na túa ara, fiquei sen sortilexo nin saída. Cal foi o porqué da túa fuxida, que fixo que xa eu non te atopara? Souben ben onde te ía procurar, no maxín, na noite ou nun retrato, nos ollos dunha rula en desamparo, que xurou acordar o teu voar, batendo ás ata o día do ultimato. E no ar, casar de novo sin reparo. Grazas, Rafa.